A Pobra do Caramiñal acolleu o quinto encontro do Proxecto Divest, que impulsa a innovación digital nas microempresas turísticas costeiras. O evento, con representantes de España, Irlanda, Francia e Portugal, destacou a importancia da colaboración e a sostibilidade no sector náutico e empresarial. A Pobra do Caramiñal foi o escenario do encontro internacional dos socios do Proxecto Divest, unha iniciativa impulsada con fondos europeos que busca fomentar a adopción de innovacións digitais nas microempresas turísticas das rexións costeiras. O evento deu comezo onte e está centrado na mellora de competitividade das pequenas empresas, especialmente aquelas vinculadas ao sector náutico. Durante estos días hemos sido testigos de cómo la colaboración internacional puede materializarse en acciones concretas para fortalecer nuestras microempresas turísticas, promoviendo la digitalización, la sostenibilidad ambiental y la valorización de nuestros recursos naturales y culturales. Un total de 25 representantes de 12 entidades públicas e privadas de Irlanda, Francia, Portugal e España participaron no quinto encontro transnacional do proxecto, que tivo lugar na Casa de Turismo Rural Entre os Ríos. Durante a xornada, os asistentes participaron en sesións de traballo centradas na innovación tecnolóxica e digital, con especial atención ás oportunidades que ofrece o ámbito náutico. Estamos especialmente orgullosos de que Barbanza Arousa haya sido el escenario de este encuentro, de este proyecto que no solo habla de tecnología y formación, sino que habla también de personas, de redes, de identidad y de futuro. Y ese futuro será más fuerte cuanto más unidas estén nuestras comunidades, compartiendo saberes, experiencias y soluciones. Creemos en esta forma de trabajar y la aplicamos diariamente en nuestra mancomunidad. Por ende, no día de hoxe tivo lugar un acto institucional no Salón de Plenos da Pobra, onde se resaltou o impacto positivo que este tipo de iniciativas ten sobre o tecido empresarial e náutico da comarca. A cerimonia contou coa presenza de Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña, xunto con representantes dos concellos da Pobra do Caramiñal, Boiro e Rianxo, así como a xerente da mancomunidade Barbanza Arousa. Eu agardo que esta experiencia en Barbanza, unha terra tan espectacular como esta, servira para, primeiro, tender pontes, que é sempre necesario, que nos conozamos mellor, que aprendamos do que se fai ben en Normandía, do que se fai ben en Irlanda, do que se fai moi ben en Portugal, acabamos de estar en Arouca fai moi pouco tempo, e que Portugal, Irlanda e Francia tamén aprendan das cousas que facemos ben aquí, e que todo eso sirva para fortalecer o turismo como industria con futuro e non con industria que crea problemas, que eu creo que é o que perseguimos todos, non? E de paso, pois xa que acabase de incorporar Málaga ao atlantismo, coñecer Málaga, a súa cultura, todo o que se está facendo. Eu remato como empecé, dando as gracias a GAM Plus por facilitar a través destes proxectos transferencia de coñecemento, transferencia de experiencias e sobre todo pois alianzas de cara a mellorar o futuro do planeta que de eso se trata. Xosé Regueira destacou o traballo levado a cabo durante estas xornadas e aproveitou a ocasión para presentar a campaña A Paisaxe que Sabe, unha iniciativa que pon en valor a diversidade natural e cultural da comarca, sempre co enfoque na sustentabilidade. Este encontro supón un paso adiante no camiño de modernización do sector náutico e turístico das rexións costeiras, un sector clave para o desenvolvemento económico das zonas marítimas.